Desde o BNG unha das cuestións que queremos centrar nesta campaña é a axenda feminista, os dereitos das mulleres galegas e do conxunto do Estado español como un dos eixos fundamentais da campaña e tamén unha das razóns polas que é fundamental que a partir do 10 de novembro o Bloque Nacionalista Galego teña representación no Congreso do Estado e que as galegas e os galegos recuperemos con esa presenza tamén a voz nesta institución. Un dos elementos que para nós é fundamental sobre o que tratamos hoxe nesta charla que organizamos na cidade de Lugo é a necesidade de cambiar a Lei de Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero aprobada no ano 2007 no Estado español e que non recolle as obrigas e os compromisos adquiridos polo Estado español coa sinatura e ratificación do Convenio de Estambul. Entre outras cuestións que xa están recollidas desde hai 12 anos na legislación galega, a necesidade de recoñecer a todas as mulleres en situación de violencia machista como vítimas de violencia de xénero, independentemente de que o seu agresor sexa ou non a súa parella. E outra cuestión que para nós é fundamental é o recoñecemento da violencia sexual como unha forma máis de violencia machista. Urxe reformar a lei para falar claramente de violación e tamén para legislar arredor da figura do consentimento, como xa hai 9 estados da Unión Europea que modificaron a lei, pero que o Estado español aínda non fixo.